recomiendan que non reempreguemos, que non reciclemos o aceite que xa tiñamos empregado anteriormente na fritura de algún tipo de alimento, se xa unha pataca, se xa un alimento que temos disposto sobre ele unha capa de fariña ou de pan rallado xunto co ovo, neste tipo de rebozado. Tamén, por que debemos empregar aceite de oliva en vez de aceite de xirasol para as frituras, porque temos que non deixar que os aceites cheguen a temperaturas maiores a 180 grados Celsius, e o máis importante, que nunca tiremos ou vertamos polo sumidoiro ou polo vertedoiro as augas residuais, eses aceites que xa non podemos seguir empregando cando vamos a fritar este tipo de alimentos. Pois ben, neste vídeo imos dar resposta dende o punto de vista científico, como sempre, a orixe, o motivo de que explica estas recomendacións. Por que estas recomendacións? En que se basan estas recomendacións? Así que xa sabedes o que tedes que facer, porque vímolo facendo dende hai polo menos 11 vídeos. Dadelle, porque comezamos! Ese aceite,
Somos ácidos grasos, que son o elemento básico de calquera aceite o grasa en estado líquido ou sólido. No caso das frituras empregamos sempre grasas en estado líquido ou aceites, que sofren con ese proceso de chegada a esas temperaturas de fritura de 150, 180 como máximo grados Celsius, un proceso de degradación, que pasamos de ter ácidos grasos con seus átomos de carbono, seus átomos de hidróxeno, a ter compostos como son os radicais libres, peróxidos, onde xa observamos a presenza do oxíxeno, hai unha oxidación, hai unha descomposición, acetonas, que aí xa volven a aparecer outro tipo de compostos, e os máis importantes e que son o xeto principal causa de que vos este a facer este vídeo, que son os compostos polares. Que ao mellor, ao mellor, xente da hostelería, xente que traballou para a restauración colectiva, no que se leva a cabo este tipo de frituras, xa sabe que por lei, no os aceites, as graxas que se empregan neste tipo de cocción, neste tipo de preparación culinaria, non deben superar o 25%, porque se eses compostos polares, que normalmente son ácidos graxos descompostos en monoglicéridos ou dietilglicéridos ou ácidos graxos libres, a partir do 25% con respecto á composición total dese aceite ou desa graxa que empregamos na fritura, pasan a considerarse como aceites ou graxas non aptos para o consumo ou non axeitados para esa elaboración ou para esa preparación dese produto que vamos a fritar. Ben, isto por qué? Porque a partir dese 25%, as cantidades que atopamos deses compostos polares e tamén deses radicais libres poden dar lugar á aparición de molestias estomacais. En algúns casos hai unha forte correlación coa aparición de cancros de estómago e cancros incluso de pulmón. Así que moito cuidadiño, seguide sempre esta recomendación de non manter as frituras co aceite a temperaturas superiores a eses 180 grados Celsius como máximo e evitar eses reempregos, esas reciclaxes de aceites. Por moito que os filtredes en frío, que sí que de alguma maneira conseguimos eliminar parte destos compostos que non nos interesa, pero xa vos digo, máis de 2-3 veces, sobre todo se o aceite é de xirasol, non o fagades, porque o que estades é contribuindo a que a presenza deses compostos polares e a presenza deses radicales libres sexa maior, porque estades tratando outra vez de novo ese aceite, esa graxa, a unha termodegradación, é dicir, a unha degradación por esa temperatura elevada necesaria para levar a cabo a fritura e que non debemos de sobrepasar. Ben, e despois respecto ao emprego de aceite de oliva con respecto ao aceite de xirasol, por que se recomenda que se friten as cousas en aceite de oliva? Pois somente ten que ver os ácidos graxos, só que aquí se fala do tipo de ácidos graxos que presentan o aceite de oliva ou o aceite de xirasol. Veredes, o aceite de oliva presenta unha menor cantidade de ácidos graxos poliinsaturados que o aceite de xirasol. E isto ten importancia? Sí, ten importancia porque eses ácidos graxos poliinsaturados que están en maior presencia no xirasol, no aceite de xirasol, son moito menos resistentes a esa degradación, tanto polo reemprego ou reciclase como ese sometimento a esas temperaturas de 150 máximo 180 grados Celsius, a esa degradación dos ácidos graxos coa presencia dos radicais libres e dos compostos polares. É dicir, é máis sinxelo atopar máis cantidad de compostos polares e radicais libres en frituras feitas con ácidos, aceites ou ácidos graxos degradados procedentes de aceites de xirasol, que no caso do aceite de oliva, que ademais o aceite de oliva ten outro componente que non está presente no aceite de xirasol, que son os compostos fenólicos, que son un tipo de antioxidantes que o fan aínda máis resistente, ademais do feito de que os ácidos presentes no aceite de oliva son ácidos
tamén insaturados, pero os que son monoinsaturados, é dicir, que teñen menor insaturación, é dicir, que os seus carbonos teñen máis hidróxenos unidos ás súas estructuras con respecto aos que podemos observar no aceite de xirasol, que teñen máis carbonos unidos entre sí ou non teñen tantos hidróxenos na súa estructura e, por tanto, son máis insaturados, pois o que acontece no aceite de oliva con estes compostos fenólicos é que lle dá esa maior resistencia a esa degradación, é dicir, como que fai máis fortes eses ácidos graxos monoinsaturados como é o ácido oleico tan presente no aceite de oliva. E, fundamentalmente, canto máis saturado sexa ese aceite, máis resistente será. Se empregades outro tipo de aceite, canto máis saturado sexa sexan os seus ácidos graxos, mellor será para vós, porque máis resistentes serán eses ácidos graxos a esa degradación propia do proceso do no que ten lugar a fritura. Por iso, esa recomendación. E, finalmente, rematar con o tema de que debemos reciclar ese tipo de aceite que empregamos. Xa non só polo feito de que evitamos estar, digamos, consumindo ese, ou poñéndonos en contacto directo ou indirecto con eses radicais libres, con eses compostos polares, senón tamén polo feito de que se vertemos ese aceite que empregamos na fritura polo vertedoiro ou polo sumideiro, o que estamos facendo é contaminar as aguas residuais. Non dende o punto de vista medioambiental, que supoña unha alteración do medio ambiente, senón que o que estamos facendo é que cando chegan a esas plantas de tratamento de aguas residuais, sexa moito máis complicado poder eliminalas facilmente desas augas e que despois poden chegar as augas limpas ás nosas torneiras, ás nosas tuberías, ás nosas cales, a través das cales nos chega a auga sanitaria, coa que nos empregamos para cociñar, para lavarnos, para lavar a loza, en fin, para todas esas cousas. Polo tanto, sempre dispoñede de algún recipiente ou de alguna material ou algún obxecto que vos permita dispor de ese aceite, acumulalo e poder reciclarlo neses puntos limpos ou neses puntos que existen na cidade ou nas cidades nas que podemos depositar eses aceites que xa temos empregado en outras ocasións, que non podemos volver a reciclar polos motivos que xa explicamos anteriormente, e que así serán tratados e reciclados de xeito adecuado, axeitado, e podrán incluso valorizarse, é dicir, podrán utilizarse para xerar biocombustibles ou calquer outro tipo de produtos. Que estamos contribuindo, por tanto, a manter máis limpas as nosas augas, o noso medio ambiente, e xerar novos compostos que nos faciliten a vida. E con isto remato o vídeo, agradecéndomos, como a sempre, que cheguedes ata aquí, que vos suscribades, ainda non estades suscritos, que lle deades a campaíña para seguir pendentes cando se publique ou cando apareza un novo vídeo por esta canle, senón, como xa sabedes, sempre vos vou avisar a través das miñas redes sociais cando sai un novo vídeo. Esa é a tónica habitual desta canle, xa sabedes, os que estades habituados a recibir as notificacións ou por un medio ou por outro, e mata piolles para arriba se vos gustou. E o máis importante é o que creo que contribúe ao coñecemento en xeral de todos, que é que difundades, compartides este vídeo coas persoas que consideredes que deben de coñecer estes aspectos no que se refire á fritura dos alimentos. E nada máis que decir, ata aquí o vídeo. Así que, vémonos no seguinte, e deícalo.